Estamos con Carmen Cruzado, presidenta de Acisa. Benvida, Carmen. Hola, que tal? Bueno, contanos, o Ribadeo Indiano é como a festa estrela de Acisa, non? Pois é a festa estrela de Acisa e a festa estrela de Ribadeo, do comercio, da hostelería. Onte non había máis que darse un paseo polas rúas e, sobre todo, a min impresionoume un montón como estaba o porto para a chegada dos emigrantes que volvían despois de pasar esa longa viaxe dende América ata Ribadeo. O sea, eu creo que é a cita máis esperada de todo o ano, xa digo, para Acisa, para os seus asociados, pero tamén para todo Ribadeo. Vale, como evolucionou nestes últimos anos? Pois mira, eu aínda o recordaba onte no acto do pregón. Empezou dun xeito moi humilde no 2014, por exemplo, a CISA en aquel momento sorteaba vales de 500 euros para consumir no comercio asociado. Falábamos os primeiros anos de 25.000 visitantes, máis ou menos. O ano pasado foron como uns 60.000, quero decir, foi unha evolución, a verdade é que brutal. A xente se sinte moi identificada con esta festa e a verdade é que cada vez ten máis adeptos e cada vez recibimos a máis visitantes. Bueno, contades con apoio da administración, entendo. Claro, é moi importante contar co apoio das administracións para poder afrontar os gastos que supón un evento deste tipo. A CISA que organiza xunto ao Concello dende o 2014 este Ribadeo Indiano e, bueno, a verdade é que se necesita o apoio de administracións como a Xunta de Galicia, como a Deputación, o Concello, a CISA, cos seus fondos propios, as cuotas dos seus asociados. Entonces, bueno, facemos todos un esforzo enorme para que Ribadeo luza así de bonito e para que esta festa sexa un éxito. E que nos podes contar desa viaxe a México? Pois desa viaxe a México que levamos repartindo papeletas dende o día 20 de xuño, creo lembrar, son 160.000, podense atopar en todos os establecementos asociados, tanto de comercio como de hostelería, e, bueno, despois de 4 sorteos de 4 viaxes a Cuba, decidimos este ano cambiar de país, un pouco, bueno, pois por abrir o abanico deses países aos que se emigraba desde Ribadeo e desde outros puntos de Galicia. Entón, imos a mandar a 2 persoas a México, a Riviera Maya, no mes de setembro. Entón, bueno, nada, mañá o sorteo, despois do concerto de Los Bambán e todo o mundo ali pendente e a ver a quen enviamos este ano de viaxe. A ver se hai sorte. A ver se hai sorte. Bueno, contanos, como se implican os comercios e os hostaleiros nesta data? Pois mira, tamén o lembraba eu, tirando estes días de hemeroteca, como se soe decir, ao principio, no ano 2014, mira, facían tapas e vendíanas a 1 euro e a 2,50. Facían racións a 4 euros e a 10 euros. E hoxe eso xa, o sea, pasa totalmente desapercibido, quero decir, todo o mundo ten os seus menús, os seus platos de ultramar, os locais, evidentemente, hosteleiros caracterízanse, tanto, pois, eso, os camareiros, os cociñeiros, e, bueno, os comercios tamén, si nos damos unha volta polas diferentes rúas de Ribadeo, vemos como teñen os seus escaparates e hoxe, que é o día máis espectacular deste Ribadeo Indiano, pois daremos unha volta e veremos os fotocalls que se montan diante das tendas, bueno, pois tirando de mobles antigos, espellos, máquinas de coser, bueno, pois vai estar todo precioso e todo o mundo vai querer facer unha foto para levar de recordo, o sea que a implicación é máxima por parte de todo o mundo. Desde logo a estética desta festa é impresionante. Sí, a verdade é que sí, é moi bonita. Bueno, para rematar, como veciña de Ribadeo, se tuveses que escoller un momento do Ribadeo Indiano, con cal te quedarías? Con cal me quedaría? É difícil, pero, bueno, quedaríame, pois non sei, o mellor co Festival de Habaneras, coas sesións vermú e cos recunchos musicais, coa xincana, o mellor tamén, pero, bueno, co ambiente de rúa, sobre todo, porque, o sea, en Ribadeo salimos á rúa o venres pola tarde e non volvemos para casa ata o domingo pola noite. Exactamente. Entonces, co ambiente de rúa. Pois a ver se este ano volvemos cun viaxe a México. Pois veña, polo menos a nosa parte. Moita sorte. Eso, pois moitísimas gracias por estar con nós, Carmen. Gracias a vos.